Na Deputación da Coruña levamos o deporte máis preto de ti. En 2020 investiremos máis de 5 millóns de euros para promover o deporte dende as categorías de base aos grandes eventos deportivos. Campos de fútbol, canchas de baloncesto, pistas de atletismo, pabillóns polideportivos, clases de aeróbic, escolas de fútbol, carreiras populares. A Deputación financia infraestructuras e actividades deportivas das que gozas no teu concello. 1.200 nenos e nenas da provincia participan cada ano na campaña de esquí, os cursos de vela e os campamentos deportivos. Creamos bolsas para os novos talentos e apoiamos a centros de clubs e entidades de todas as disciplinas deportivas para situálas á vanguarda do deporte galego e nacional. Ademais, a Deputación traballa para que a nosa provincia acolla a algúns dos principais eventos deportivos do país, como la Vuelta Ciclista a España, na que a Costa da Morte volverá a ser protagonista este ano. A Deputación, máis preto de ti.